Atópome nun edificio histórico na vila de Noia. Pois sí, imos falar da creación audiovisual. Acción! Que estades a facer? Estamos na rodaxe e produción dun filme. Pero non sabemos que vai ser. Curtametraxe ou longametraxe. Corten, corten! Sen pértega non se escoita. Sempre nos quedará Noia. Na creación audiovisual tamén é importante o son. Que lo que Comeza o son, coa montaxe por imaxe non tentón. A rodaxe da tamperaxe listo para grabación. Poño o primer plano, pa composición. Non poño cable, cambio plano e poño noutra dirección. Yo.